A Deputación da Coruña aprobou o seu orzamento para o ano 2020. O documento orzamentario ascende uns 184 millóns de euros, lixeiramente superior ao presente exercicio. Fixo grazas aos 17 votos a favor do Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego, Marea Atlántica e Alternativa dos Veciños, e coa oposición dos 13 votos en contra do Partido Popular. Formación que veu ademais como caían as súas 24 enmendas presentadas, ao considerar o goberno provincial que xa estaban contempladas nos presupostos e suporían recortar en servicios fundamentais. Os orzamentos seguirán priorizando a área social, con preto de 12 millóns de euros de investimento. As partidas máis importantes irán destinadas aos distintos plans provinciais, con máis de 72,6 millóns de euros, entre os que destacan o Plan Único, cunha dotación inicial de 47,2 millóns de euros, cos que se pretenden financiar obras e servizos públicos nos 93 concellos da provincia.